Ben, a marcha esta realmente está dentro das marchas que estamos levando nos últimos meses no sector naval. Estamos movilizándonos martes e xoves. En este caso, desplazala hacia a Bisbarra aquí de Cangas Moaña, Península do Morrazo. É simplemente para realmente pois mostrar a implicación de toda a comarca co sector naval. O sector naval é primordial para toda a comarca de Vigo, independentemente da localidade. Neste caso, pois na Península do Morrazo hai máis de 1000 traballadores do sector naval que están no paro e cunha clara implicación para o propio comercio da comarca, como de feito pois nos teñen comentado pois os comerciantes da zona, non? O que está claro é que nos vamos a seguir nesta loita. O sector naval é un sector primordial para a comarca de Vigo. O sector do naval precisa que se aprobe unha lei no Parlamento que permita contratar a construción de barcos. Por que non o faz? Hai traballo, pero non se pode facer, porque a Unión Europea parou o sistema que tiñamos para contratar e construir barcos. Mentre os holandeses, belgas e franceses están a construílo, nós non podemos facelo. Naval, solución! Naval! Solución! Naval! Solución! Representou nos últimos tempos o 30% da riqueza da cidade, é un número importante, un sector industrial que moviliza outros sectores. De feito, hai máis de 10.000 postos de traballo que están en xogo, postos de traballo directos, e centos de traballadores pois en postos indirectos. Temos que ter en conta que o sector naval non só son os hosteleiros ou industria auxiliar, sino que hai multitude de industrias que viven a través deste sector. Por un exemplo, pois industrias propiamente do transporte, de bens de equipos ou servicios auxiliares. É decir, o sector naval é unha parte importante da industria desta comarca e, sobre todo, do futuro. Tendo en conta a situación que estamos vivindo neste momento, é incomprensible que o goberno non haya actuado. Para nós, o único que cabe aquí é que realmente pois o sector naval vendeuse en Europa. Aquí hai unha clara competencia do sector entre países europeos e parece ser que aquí pois lle toca o pato ao Estado español, porque sin entón non ten outro sentido pois que estemos demorando a solución cando todos sabemos onde está, e aplicar un novo TASLIS que nos permita contratar e sobre todo garantizar o financiamento pois a través de PIMAR. Nós sempre damos como exemplo o goberno francés, que nunha situación similar en cuestións de unhas semanas sacou unha nova disposición que lle permite contratar. Non se produciu o parón que se produce no sector naval no Estado español, entonces non entendemos que o goberno mire cara a outro lado, salvo, e iso terán que dar eles explicacións, que realmente non aposten polo sector o hayan vendido a Europa, que iso é realmente o que se está visualizando, porque o sector naval non está en crise e iso demostra a contratación que se está facendo en todo o mundo, en Europa concretamente, sobre todo se hai países que se anuncian que teñen a contratación para 2 ou 3 anos. Entón, que é o que se está xogando aquí?